O sexto edificio do Museo de Pontevedra acollerá dende o 5 de outubro ao 12 de novembro unha exposición moi agardada, María Viñals, da aristocracia ao activismo feminista. Unha mostra realizada grazas á investigación da catedrática da USC Aurora Marco e da responsable de publicacións do museo Ángela Comesaña. Foron as comisarias destes traballos as que explicaron a perfección quen foi María Viñals, unha muller feminista que naceu no ano 1875 no Castelo de Soutomaior, que sabía 5 idiomas, que contaba cunha enorme bagaxe cultural e que foi marquesa circunstancial. Foi ensaísta, fixo un libro histórico sobre o Castelo de Soutomaior, foi narradora, publicou unha novela interesantísima, Rebelión, e non vou desvelar máis cousas, porque é unha novela moi interesante, que escribiu agachada nun pseudónimo. Foi unha emprendedora de iniciativas pedagóxicas e unha empresaria tamén circunstancial durante 8 anos no Castelo de Soutomaior, estivo á frente de industrias domésticas e forestais, que ela mesma atendía e explotaba, foi oradora, polo tanto, ten unha bagaxe de actividades completísima. Dende o Museo de Pontevedra agardan que se visite moito este traballo e, sobre todo, que se fale moito de él. Confiamos todos os que conformamos o museo en que sexa unha exposición exitosa, que sexa moi visitada e, sobre todo, que os visitantes, cando marchen de aquí, non calen, que a difundan, que digan que paga a pena chegarse a coñecela, porque hai fondos como, por exemplo, o retrato realizado por Garnelo, procedente do Museo Monográfico a él dedicado en Córdoba, que está nas nosas instalacións e que é un dos motivos, un dos grandes alicientes para chegarse a coñecer de preto esta exposición. E dende a Deputación de Pontevedra, a súa presidenta amosou nesta xornada o orgullo que é para ela dar visibilidade a unha muller tan importante e loitadora como María Viñals. Unha muller singular, unha muller extraordinaria, un exemplo de persoa que foi María Viñals. María Viñals, se ten dito aquí, era unha intelectual formadísima, era unha feminista que ademais tiña relacións con outras feministas do seu tempo, galegas, españolas e do resto de Europa, unha muller moi avanzada, con unha intelixencia moi especial. Era unha muller da cultura, unha muller da arte, pero ademais era unha muller con un enorme compromiso social. Ata o 12 de novembro poden visitar esta exposición no sexto edificio do Museo de Pontevedra, unha maneira única de coñecer a esta muller loitadora galega e que ten moito que dicir na nosa historia.